Neste exercicio realizaremos o plan de viabilidade dunha empresa. Temos aquí o enunciado, dous emprendedores que aportan 30.000 euros cada un, o sea, un total de 60.000 euros de capital, e que para iniciar o negocio teñen que realizar estas adquisicións. Por compra de inmobilizado, vamos a eliminar os datos para facelo desde o principio. Digo, por compras de inmobilizado, 100.000 euros. Inmobilizado serían os elementos que perduran na empresa: mobiliario, maquinaria, instalaciones, equipos para proceso de información, que poderían estar aquí relacionados, pero neste caso temos a cantidade total, 100.000 euros. Son cantidades en IBE. Entón, compra de inmobilizado, 100.000 euros. A fianza do local, 2 mensualidades, 2.000 euros. A fianza non leva IBE. Isto é polo que concerne o activo non corrente, o activo fixo, as inmobilizacións, o que perdura na empresa máis de un exercicio. A suma sería a suma do inmobilizado intansible, non temos, máis o inmobilizado material, máis as fianzas constituídas. Aquí no total das fianzas, bien, 102.000 euros. Ademais, as existencias iniciais, necesitamos, antes de iniciar o negocio, adquirir xa unhas mercaderías para empezar a producir ou para empezar a vender. Antes de inicio, antes de vender, temos que comprar. Bien, pues necesitamos, as asistencias iniciais son 5.000 euros. 5.000 euros. Outros gastos de apertura, como a publicidade de lanzamento, os gastos de asesoría, de notarías, etc., que tamén temos que facer antes de iniciar a nosa actividade, ascenden a 10.000 euros. Podémoslo poñer en calquera destas dúas partidas. 10.000 euros. E ademais necesitamos 5.000, necesitamos ter cartos no banco para imprevistos, e para realizar pagos antes de que empecemos a cobrar. Pois isto estimamos que vamos a necesitar uns 5.000 euros. Ben, o activo non corrente, bueno, aquí en existencias serían a suma das mercaderías máis as materias primas máis os outros aprovisionamentos. Bueno, nos faltan aquí o cálculo dos devedores. Os devedores serían, en principio, o IVA soportado. O IVA que soportamos nestas adquisicións, que estamos pagando, pero que Facenda nos acabará devolvendo. Entón, no momento en que realizamos estas compras, no momento que realizamos a compra do inmobilizado, compramos a maquinaria, o mobiliario, e ademais estamos pagando un IVA. Pero no momento que pagamos ese IVA, que temos que adiantar, Facenda pasa a ser a nosa devedora por ese IVA. Ese IVA poderemos reclamarlo a Facenda Pública. Entón, ese IVA, vou no calcular aquí, é o IVA deste inmobilizado, das compras deste inmobilizado, máis das compras destas mercadorías, máis do resto dos gastos que realizamos. Sumamos todos eses gastos e os multiplicamos por 0,21, polo 21%. É o mesmo poñer aí 21% que 0,21. Así que o IBE que nos debe a Facenda Pública e que temos que pagar e que temos que investir neste momento son 24.150 euros. Ben, o activo non corrente entón é as existencias máis os devedores máis
os gastos máis o efectivo. Deben facer algo mal. Sí, pusen aí 2 puntos en vez dun máis. Agora sí. 54.000 de activo corrente, o activo circulante, fronte o activo non corrente, o activo fixo, que son 102.000. O sea que os investimentos ascenden a 102 máis 54.150, 156.150 euros. Isto máis isto. Isto é o que temos que investir. Os investimentos que facemos, o noso activo, os investimentos. De onde sacamos os cartos? De este lado de aquí. Aquí ven o financiamento. Isto é o activo, isto é o pasivo da nosa empresa. Activo, pasivo. Os investimentos a longo prazo e a corto prazo. E agora vamos a ver de onde obtemos os cartos, como financiamos este activo, estes investimentos. En primeiro lugar, temos o capital, o que aportan os socios, que eran 30.000 euros cada un. Polo tanto, o capital ascende a 60.000. Se os investimentos alcanzan 156.000 euros e de momento só os podemos financiar cos 60.000 que aportamos, o resto 96.000 ten que ser débedas a longo prazo ou débedas a corto prazo. Témolo que repartir entre as dúas. Como? En principio, os investimentos a longo prazo deberíanse financiar con pasivos a longo prazo, é dicir, con capital e débedas por préstamos a longo prazo. Bueno, ímolo facer así. Temos 102.000 de activo fixo. Polo tanto, teríamos que completar con un préstamo de 52.000, no, de 42.000 euros. Ben, este é o pasivo non corrente. Dentro do activo do pasivo a longo prazo, o pasivo non corrente, 42.000 euros. Levamos 102, hasta 156, 150 deberían ser a curto plazo. 102 a 156 son 54, 150. 54, 150. Este é o pasivo corrente, o pasivo circulante, o pasivo a curto prazo. Polo tanto, o total de financiación serán o capital, bueno, os fondos propios, que me queda ahora por pasar este capital aquí, os fondos propios, estes son os fondos propios, máis o pasivo non corrente, máis o pasivo corrente. Vamos a acabar o deseño aquí. Igual a... Modifiquei un tanto o deseño do pasivo para facelo máis comprensivo. Quitei o totalizar o financiamento alleo que tiña aquí polo medio. Así me parece máis facilmente visible. Temos por un lado os fondos propios, que é o capital, por outro lado os préstamos a longo prazo. Estas dúas partidas compoñen o pasivo a longo prazo, o pasivo fixo, e despois temos o pasivo corrente. Vedes, aquí o activo corrente está financiado con pasivo corrente e o activo fixo está financiado con pasivo fixo. Esta, que parece unha situación ideal, non o é. Para estar nunha situación de equilibrio financiero, o activo corrente debe estar financiado en parte por pasivo non corrente, por pasivo a longo prazo, por pasivo fixo. Por qué? Bueno, o activo corrente
é a parte da nosa empresa, do noso negocio, que se pode converter en líquido, en liquidez, en cartos. Isto que teño aquí arriba, o inmobilizado material, non o podo convertir en liquidez a corto plazo, non podo poñerme a vender as máquinas porque tería que abandonar a miña actividade. Isto de aquí é de onde vou sacar os cartos para traballar na miña empresa. E isto de aquí é o que se me vai a exixir a corto plazo, que teño que pagar a corto plazo. Si son exactamente iguais, como normalmente o pasivo a curto prazo, o pasivo corrente, é máis exixible que realizable o activo corrente, o sea, quero dicir que os meus provedores van a ter máis prisa en cobrarme que a posibilidade que vou ter de conseguir dos meus clientes e das miñas ventas de mercaderías os cartos suficientes para pagarlles. Si son exactamente iguais, podería ser o caso que nun momento dado me viran nunha situación en que non podería afrontar as miñas débedas. Polo tanto, unha parte do activo corrente debe ser financiado con pasivo fixo, con pasivo non corrente ou con fondos propios, de maneira que o pasivo corrente sexa menor que o activo corrente. Por lo tanto, vou facer unha pequena modificación, incrementarei o préstamo a longo prazo e diminuirei o préstamo a curto plazo. En que cantidade? Bueno, pois entendo que con curto plazo debo financiar polo menos o IVA, este IVA soportado, que vou recuperar en menos dun ano, probablemente. Financiarei isto, máis os cartos que teño agora xa en efectivo, máis unha parte das mercaderías. Entendo que, bueno, pois sumo aquí 5 e 5 10, xa está. Paso o pasivo a longo prazo 52.000, polo tanto sumelle 10.000, quitolle aquí 10.000. Agora estou nunha situación de equilibrio financiero. Parte do activo non corrente está financiado con pasivo fixo. Ou, o que é o mesmo, o activo corrente é maior que o pasivo corrente. O que é realizable a curto plazo é maior que o que é exixible a curto plazo. Ben, e recordade, por suposto, total investimentos igual a total financiamentos. Feito o exercicio. Continuando co exercicio do plan de viabilidade, imos facer agora a conta de resultados previsional do primeiro ano. Seguindo o enunciado, nos din que a previsión de vendas é de 40.000 euros mensuais. Bien, pois 40.000 euros en xaneiro e copiámolos ata decembro. O total de ingresos, polo tanto, será igual a ingresos por vendas máis outros ingresos, non temos nada, e copiamos a formuliña cara a dereita. En canto aos gastos de explotación, temos as compras, que ascenden a 12.000 euros mensuales. Pois recordade que estamos facendo a conta de resultados, non a previsión de tesourería. Entón, as cantidades son cantidades en IVA, os ingresos e os gastos para a empresa. E os ingresos e os gastos non inclúen en ningún caso o IVA. Eso sí que o teremos que ter en conta despois para calcular a previsión de tesourería, que aí irán os cobros e os pagos, non os ingresos e os gastos. Bueno,
Gastos de persoal. O gasto de persoal serán os salarios brutos máis a seguridade social a cargo da empresa. De acordo ao enunciado, os salarios brutos son 5.000 euros mensuales. Dice que hai unha retención de 600 e unha seguridade social de 300. Cando calculemos a previsión de tesourería, teremos que ter en conta estas retencións, porque o pago non será de 5.000, será de 5.000 menos 600 menos 300. Pero o gasto é o salario bruto. Ben, o salario bruto máis a seguridade social a cargo da empresa, que son 1.500. Falta por poñerme o igual aí diante. Copio, porque todos os meses é igual. Bueno, entendemos que están rateadas as pagas extraordinarias para que cobremos todos os meses exactamente o mesmo importe. Amortización de inmobilizado. A amortización de inmobilizado nos din que un 10%. Un 10% do valor do noso inmobilizado. Para eso vamos a buscalo a primeira parte aquí do plan de viabilidade. Aquí temos o inmobilizado, un 10% de 100.000. Vaya, perdín a fórmula. Volvo atrás. Aquí, igual a 10% por os 100.000. Bien, e entre 12. O 10% de 100.000 é anual e entre 12 é a parte que corresponde a un mes. Ben, agora para copiar a fórmula, fago que esta referencia a esta cela se convirta nunha referencia absoluta e agora copio. Bueno, ainda que non toca ahora, o que fixen para convertir esta cela en referencia absoluta é pulsar sobre ela e pulsar a tecla F4. Bueno, os arrendamentos non temos arrendamentos, traballamos nun local propio. E outros gastos, salario bruto, seguridade social, outros gastos, 5.000 euros. Que copiamos. Bueno, o total de gastos de explotación é a suma de todos os gastos de explotación. Collo a función autosuma e lle digo que me sume isto de aquí. E agora copio cara a dereita. Beneficios antes de impostos, antes de intereses e impostos, pois son igual a os ingresos menos os gastos de explotación. A continuación, os xuros, os intereses das débedas. A cota mensual do préstamo é de 1.500 euros, dos que 500 se corresponden a intereses e o resto a amortización do préstamo. 500 euros mensuales, que volvo a copiar cara dereita. Por lo tanto, o total de gastos financieros son igual a estes intereses. E volvo a copiar. Beneficios antes de impostos. Por lo tanto, es beneficios antes de intereses e impostos menos os intereses. Estes son os beneficios antes de impostos. O imposto sobre sociedades é un imposto que teñen que pagar todas as sociedades e que como tipo xeral ten o 30%. O que pasa que as pymes teñen un tipo inferior para os primeiros 300.000 euros de beneficio, que é o 25%. Aínda que as empresas de nova creación, as PEMES de nova creación, teñen un tipo aínda máis baixo durante os 2 primeiros anos. E é o 15% para os primeiros 300.000 euros de beneficio, e a partir dos 300.000 euros de beneficio pagan o
20%. Despois dos 2 primeiros anos pasan a ter un 25 para os primeiros 300.000 euros e un 30 a partir dos 300.000 euros. Entón, bueno, xa que somos unha empresa de nova creación, vamos a calcular o imposto sobre sociedades sobre o beneficio multiplicado por, quedamos en que por ser unha empresa de reducida dimensión nos 2 primeiros anos e ter uns beneficios inferiores a 300.000 euros, o tipo é de o 15%. E finalmente xa o beneficio da empresa son o beneficio antes de impostos menos os impostos. E agora vou copiar xa todo isto cara a dereita. Listo. Quedoume así polo medio aquí sin copiar esta. Aquí. Moi ben. Temos feita a previsión de resultados. Nos queda aquí, se acaso, totalizar nada máis. Facer as sumas de todos os meses. E pegar. Bueno, listo. Vemos que temos un beneficio fantástico a acabar o primeiro ano. A verdade é que temos un negocio maravilloso. Así de fácil. A conta de resultados provisional. Podo rematar aquí este exercicio pois facendo as liquidacións trimestrais de IBE que nos van a servir xa para a previsión de tesourería. Están aquí xa calculadas. Partimos dun IVA a compensar de períodos anteriores, que é o IBE dos primeiros investimentos, o IBE dos primeiros investimentos, o que temos no cadro de investimento, estes 24.150, é o IVA que temos a compensar no primeiro trimestre. Despois o IVA repercutido no primeiro trimestre serán as ventas do primeiro trimestre, estas 120.000, multiplicadas polo 21% de IVA. Bueno, fago aquí para que o vexades. Sería as ventas do primeiro trimestre, isto máis isto máis isto, multiplicado polo 21%. E o IVA soportado no primeiro trimestre son os gastos compras do primeiro trimestre multiplicado polo 21%. Aí temos que ter cuidado. Non podemos incluir as cantidades, non podemos incluir as cantidades que non teñen IVA, como os gastos de persoal. Os gastos de persoal non teñen IVA, e os intereses de deudas tampouco, e os impostos de sociedades tampouco. O sea que é a suma dos consumos de existencias, as amortizacións tampouco, e outros gastos nada máis. Consumo de existencia e outros gastos, a suma deso, e calculado o 21% deso. Facémolo. Igual a, abro paréntesis, 12, estas 12 más estas 12 máis estas 12 máis estes 5 máis estes 5 máis estes 5, cerro e multiplico polo 21%. Ben, e o resultado da liquidación deste primeiro trimestre é o IVA repercutido menos o IVA soportado. En principio nos iría a pagar 15.000 euros, pero
como tiñamos 24.000 a compensar, restamos eses 24.000 a compensar e nos quedan 9.660 a compensar para o seguinte período que trasladamos para aquí. 9.660 a compensar no segundo trimestre. Volvemos a facer as mesmas operacións con IVA repercutido e IVA soportado. Repetimos esas operacións nos seguintes trimestres. Vexo que aquí no terceiro no terceiro trimestre xa non nos queda a compensar. No segundo trimestre xa nos queda a pagar. Vedes que a cantidade aquí é negativa, aquí é positiva. No segundo trimestre xa temos que pagar 4.830 de IVA. No terceiro trimestre 14.000, no cuarto trimestre 14.000. Estas cantidades as teremos en conta cando fagamos a previsión de tesourería, que será a seguinte parte deste exercicio. Listo. Ben, esta é a última parte do exercicio. É a previsión de tesourería. Aquí o que temos que introducir son os cobros e os pagos, non os gastos e os ingresos, como na conta de resultado. Hai un pequeno matiz, pero importante. Partimos do saldo inicial de tesourería, os cartos que temos ao inicio da nosa actividade, que foron os que determinamos ao principio cando fixemos o cadro de inversións e financiación, que está aquí, o efectivo con que íamos iniciar a nosa actividade. Ben, entón, simplemente imos a buscar ese dato, igual a ese é o noso saldo inicial de tesourería. Empezamos por aí. Ahora, que cobros realizamos? Os cobros que realizamos mensualmente son as nosas vendas mensuais. Ben, as nosas vendas IVA incluído. As nosas vendas con IVA. Pero temos que ter en conta tamén cal vai a ser o criterio de cobros, cal vai a ser a nosa política comercial cos clientes. Entón, neste caso, lemos no enunciado que a provisión de vendas mensuais é de 40.000 euros. Vendemos 40.000 máis IVA. Pero a política de cobro será que lle concederemos un crédito aos clientes a 30 días pola metade da venda e a outra parte se cobra o contado. Polo tanto, destes 40.000 euros máis IVA que vendemos en xaneiro, canto imos cobrar? Pois, según di isto, imos cobrar a metade e o resto cobrarémolo en febreiro. Ben, polo tanto, as vendas deste mes foron de 40.000 máis o 21% de 40.000. Ben, me falta a multiplicación. Ben, 40.000 máis o 21% de 40.000. Eso en principio é as vendas totais IVA incluído, pero segundo o enunciado só cobraremos a mitad en xaneiro. Por lo tanto, poñemos isto entre paréntesis e multiplicamos polo 50%. Imos cobrar a metade. 24.200 euros é o que cobraremos polas vendas do primeiro trimestre. O resto, a outra mitade, outros 24.200 se cobrarán en febreiro. Poderíamos expresar isto que puxen aquí, 40.000 máis o 21% de 40.000, como temos feito en outra ocasión. Multiplicar isto simplemente por 1,21. É exactamente o mesmo. Neste caso, hasta podería prescindir dos paréntesis. Dá exactamente o mesmo. Vale? Entón, neste mes de xaneiro cobraremos o 50% das ventas totais IVA incluído. Que pasa coas compras? Ben, as compras di que son 12.000 euros ao mes e os pagos ao contado. As compras pagámolas íntegramente. 12.000 por 1,21. Gastos de persoal. Ben, os salarios brutos son de 5.000 euros. Pero
non vamos a pagarlle 5.000 euros aos nosos traballadores, porque temos que reterlle unha cantidade. As retencións ascenden a 600 euros. Así que a estes 5.000 temos que detraerlle 600 euros. E ademais a Seguridade Social, a cota obreira, 300 euros. Eses 600 e eses 300 euros sacámoslle aos traballadores. Non lle pagamos, entón, os 5.000 euros, senón que pagámoslle 5.000 menos 6.000 e menos 300. Ademais, e tamén dentro de gastos de persoal, temos que engadir os pagos á Seguridade Social. Todos os meses as empresas teñen que ingresar na tesourería da Seguridade Social as liquidacións dos TCs, dos boletíns de cotizacións. Pero dase unha situación. As empresas teñen de prazo para ingresar estas cantidades un mes. De maneira que as cotizacións do mes de xaneiro ingrésanse en febreiro. Polo tanto, este mes non se ingresarían. Non temos máis pagos derivados do gasto de persoal. Así que nos quedamos con isto. Pagos por arrendamento non hai, porque non temos nada arrendado. Outros gastos eran 5.000, que se entende que os pagamos todos o contado. 5.000 polo 1,21%. Pagos por retencións. Trimestralmente teremos que ingresar as retencións que lle practicamos aos traballadores. Estas retencións de 600 euros que lle estamos practicando na nómina, teremos que ingresalas trimestralmente. Trimestralmente significa que eso se ingresará aquí, en abril. E as liquidacións de IBE, recordade que as calculamos no exercicio anterior, e vimos que no primeiro trimestre non lle saía nada a pagar. Témolas aquí. No primeiro trimestre salía a compensar, no segundo trimestre sí, e o segundo trimestre, a declaración do segundo trimestre se fai en xullo, vale? E no terceiro trimestre que a liquidación corresponde ao mes de outubro, tamén sale a pagar, e a de decembro se paga en xaneiro do ano seguinte. O sea que neste exercicio xa non teríamos en conta este pago, porque se fai xa no ano que ven. O teríamos en conta cando fagamos a previsión de tesourería do ano que ven. Ben, continuamos entón. Decimos que as retencións e as liquidacións de IVA son en abril. Pagos activo fixo non hai, e cuotas de amortización de préstamo, que inclúe a cuota total que pagamos, os intereses máis a amortización do crédito, que ascende a aquí 1.500 euros. A cuota mensual do préstamo é de 1.500 euros. Vale, pois ala, 1.500 euros. Vamos a completar os datos aquí, os cobros. Por lo tanto, os cobros son estes, e os pagos é a suma de todo isto. Vamos a autosuma e seleccionamos o rango que queremos que nos sume. Bueno, o saldo final será o saldo que tiñamos ao principio menos os cobros. Perdón, como menos, hombre. O saldo que tiñamos ao principio máis os cobros do mes menos os pagos do mes, os pagos de explotación do mes, e menos os pagos de activo fixo, que neste caso non hai, e menos as amortizacións de préstamo, e menos as cuotas de amortización. Por lo tanto, o saldo ao finalizar o primeiro período será de 3.030 euros. O saldo ao iniciar febreiro é este. Iniciamos febreiro con 3.030 euros na conta. Os cobros en febreiro serán
as vendas de febreiro que eran vendas 40.000 euros mensuais, 40.000 euros IVA incluído. De estos solo cobrábamos a mitade, o 50%. Así que o multiplicamos por 0,5 ou por 50% ou dividimos entre 2, dá exactamente igual. Estes son os cobros relativos ás vendas que facemos en febreiro. En febreiro vendemos 40.000 euros máis IVA e cobramos a metade. Pero recordade que tiñamos que cobrar a parte das vendas de xaneiro que non cobramos en xaneiro. E que eran estas eran as ventas de xaneiro polo 1,21% por 0,5. A metade das ventas de xaneiro que as cobramos agora en febreiro, porque a política comercial da empresa era cobrar a metade o contado e a outra metade no mes seguinte. Así que este mes de febreiro van 24.200 euros correspondentes ás vendas de febreiro, máis outros 24.200 correspondentes ás vendas de xaneiro. Os pagos por compras son exactamente os mismos. Os gastos de persoal exactamente os mismos. Os pagos por outros gastos os mismos. Así que o que vamos a facer vai a ser copiar as fórmulas estas xa cara ao final. Xa copiamos, collemos todo e arrastramos. Porque todos os meses van a ser iguales. Con respecto a isto tamén copiamos cara ao final. Esto de aquí era igual a esto. E todos os meses van a ser iguales tamén con respecto aos cobros por vendas. A partir de febreiro se van a cobrar a metade das vendas no mismo mes no que estamos, máis a outra metade correspondente ao mes anterior, que foi o que fixemos aquí en febreiro, así que podémoslo tamén copiar no resto dos meses. Bueno, nos quedan en abril as liquidacións trimestrais de IRPF e IBE, as liquidacións, os pagos por retencións. Os pagos por retencións en abril son, quedamos en que aos traballadores a retención que lle practicábamos era de 600 euros en cada mes. Perdón. Polo tanto, son 600 euros por 3. As retencións que practicamos eran 600 euros mensuales por 3, 1.800 euros que teremos que ingresar en abril. E que tamén vamos a facer o mismo en xullo e en outubro. E en canto IVA, en abril, recordade, tiñamos aquí calculado, o primeiro trimestre saiu a compensar, polo tanto non facemos ningún pago. Sin embargo, no segundo trimestre sí, no segundo trimestre saiu-nos a pagar 4.830 euros que pagamos en xullo. Podo arrastrar esta fórmula e veredes que xa me aparecen as retencións tamén de outubro. A liquidación do IBE de outubro, do terceiro trimestre, e despois as correspondentes ao último trimestre serían en xaneiro do ano seguinte. O sea, xa está fora do ámbito do que estamos traballando agora. Bueno, con isto está completado o cuadro de previsión de tesourería e vemos que non vamos a ter ningún problema coa tesourería. Vamos a andar sobrados de cartos. Queda listo o exercicio.